31 de xaneiro de 1924. Nace en Southampton Alfred Hawthorne Hill, máis conocido como Benny Hill. Foi á escuela en Taunton, co irmán, pero debido á Segunda Guerra Mundial, trasladaron o máis ao campo para que as bombas dos nazis non lle caíran en riba, así que foi a estudiar para Bournemouth. Cando acabou o colegio, traballou como aleiteiro, chofer, a carrixar carbón ou como baterista, e varios outros temas máis. Meteuse no exército británico en Normandía e alí entretiña a tropa coas súas payasadas, ademais de facer baterías para coche. Traballaba a Dios dar, e sei que tiña poucos amigos, pero os que o conocían decían que nunca se sentía só, e seu físico era tirando ao beso con cara simpática. Nunca casou, inda que lle propuso matrimonio a varias mulleres, foi rechazado por todas elas. Tampouco tivo nunca casa ou coche propio. Gustaba ir no autobús e observar a xente para sacar ideas. Viviu sempre de alquiler coa súa nai ata que ela morreu, un pouco antes que ela. O seu abuelo era un payaso de circo e meteu o becho da farándula. Empezou a laborar de cómico en clubs masónicos, cera de traballo e nightclubs. Gustaba o vodevil, tamén fixo radio. Conseguiu un papel na tele en 1949 no programa High There. En 1955 faríase mundialmente famoso co seu propio programa, o show de Benny Hill. Era un programa discontinuo, aparecía en fin de ano, pero como tiña tanto éxito, empezaron a meterlo varias veces ao ano. Triunfou en moitos países, inda que na Gran Bretaña ahora mismo é un programa tabú porque consideran sexista. Ademais apareceu en 5 películas. En Argentina quixeron cancelar o programa na época da Guerra das Malvinas, pero era tan popular que seguiu botándose. En España tivo tamén moita fama. Benny Hill, pouco antes de morrer, foi invitado ao programa Las Noches de Tal y Tal. No que se hostiaba en plan guai co tocayo del Jesús Gil. De Jesús de Gil, suena la campana, comenzó las hostilidades atacando a Jesús Gil. ¡Toma, toma, toma, toma! ¡Qué bofetada, mamma mía! Le ha brindado qué recibimientos del alcalde de Marbella a Benny Hill. La repetición de nuestro realizador. ¡Toma, dos, tres! ¡Cuatro bofetadas! ¡Observen cómo tiembla la cabeza! ¡Se bambolea el cuerpo de Benny Hill que se estremece! ¡El público pide acción! ¡Vamos a ver lo que hace Benny Hill! Primero se sonríe, lo mira fijamente y mal de ojos y ¡toma! ¡Dos! ¡Tres! ¡Cuatro! ¡Con qué potencia! ¡Jesús Hill se sonríe! ¡Síntoma! ¡Qué acusado! ¡Qué acusado! El actual presidente del Atlético de Madrid. Entra la manager particular de Benny Hill mientras observamos la repetición. Observen la sonrisa de Jesús Hill diciendo aquí, pega que hay cara, que hay mucha cara. El ciclón de Marbella ha acusado los golpes. Benny Hill que le da el tembleque. Está su ayudante, qué ayudante hermosa que tiene. Algo le dice en el oído y atención porque se va a producir un hecho que quedará en los anales de Presinca. Se retira Benny Hill. Por tanto, ha ganado, ha obtenido la victoria el ciclón de Marbella. Jesús Hill y Hill. Cando finalmente chegou ao fin o programa de e despedirono por ser un programa políticamente incorrecto, Benny deprimiuse e colleu moito peso, dedicouse a beber e a comer en cantidad. Pesaba máis de 100 kilos e sufriu un ataque ao corazón. Non quixo operarse e morreu solo na súa casa dunha trombosis coronaria. Tiña 67 anos. Topouno o seu produtor 5 días despois de estar intentando falar con el por teléfono, colle decidiu ir á súa casa. E ao non abrirlle a porta, escalou 3 pisos e topouno morto sentado nunha butaca mirando a televisión. Foi admirado por moitos como Chaplin ou Michael Jackson, e non tanto por outros. En 2007, a televisión inglesa retira os seus programas por machistas, xa que sempre aparecían mulleres exuberantes medio en bolas e no medio el metendo fichas. Que depende do umbral de humor que teña cada un, pode tomarse a ben ou a mal. Casi sempre acababa perseguido por unha recua de xente a cámara rápida coa sinfonía mítica de Jackety Sax de fondo. Imitar
editaba anacos de películas cambiando los diálogos y también cambiaba letras de canción. Y ahora nuestros amigos americanos Kasky y Crash, quiero decir Starkey Hutch. Me gustaría mucho saber si era una fulana o un fulano. Vive en una mansión del barrio residencial. Ah, también a mí me gustaría. ¡Eh, Hutch! Agáchate, tiene una pistola. Siempre he respetado a los amigos, pero esto es ridículo. Vestíase mucho de señora, cosa que le encantaba. Should a body meet a boo coming through the night, we burn our candles at both ends before our fling is finally flung. Saía moitas veces no seu show acompañado dun señor calvo piquiniño o que palneaba o crar en varias ocasións. Botou máis de 3 décadas facendo rir co seu humor absurdo. Súa tumba foi saqueada e o caixón apareceu aberto. Volveron a enterrar despois botándolle cemento por riba por si acaso. Súpose despois da súa morte que Benny Hill donou moitos cartos para diversas causas. Era un filántropo de ordia pola calada. E bueno, esta foi a vida de Benny Hill, máis ou menos.